Moitas grazas pola invitación ao Consello de Bioética de Galicia, tamén a ACIS pola organización e a Consellería de Sanidade e a Secretaría Xeral Técnica por contar comigo, especialmente a Juan Antonio Garrido, o presidente, por facerme posible voltar a casa. Cando el falaba antes na súa xenerosa presentación o meu compromiso, ben que tentei entender os profesionais sanitarios, probablemente o fixen porque eu atopei un ambiente hospitalario. Cando un é ben acollido, é fácil sentirse a gusto. Entón, eso fai que un perdure neste afán. Entón, a verdade é que é un placer comezar agradecendo isto e tamén creo que de xustiza dar os parabéns ao Consello pola organización da xornada e polo deseño tamén. Eu creo que é unha metodoloxía moi prometedora na que convoca a todas as persoas interesadas, boa parte das persoas interesadas, nun contexto institucional, o cual cada vez é máis importante, porque, como el ben dicía, parte do reforzo do futuro que podan ter os comités de ética, ou a bioética en xeral, e os comités como órganos representativos, ten que ver co recoñecemento, pero tamén co apoio institucional. Acabo tamén cun último agradecemento e uns últimos parabéns para Juan Antonio pola súa conferencia. A verdade é que eu creo que é un exemplo, ademais, de bioética narrativa. A bioética narrativa ten os seus riscos, porque cada quen elabora o relato que lle peta, pero neste caso non foi así. E a verdade é que creo que ten moito mérito, porque, de novo, é un acto de xenerosidade. O que está facendo é contando que a bioética foi unha tarefa colectiva, unha tarefa cooperativa, e a verdade é que a contou dunha forma cunha carnalidade, cun ton mesturando esa análise racional, procurando ser preciso, pero ao mesmo tempo outorgando ese ton emocional necesario para darlle o valor que ten, que me parece que é de enorme mérito, E como partícipe dela, ademais, estou moi contento, porque, a fin de contas, un tamén se sinte aí partícipe desas cousas. Bueno, a miña sesión vai ser un pouco máis técnica, digamos. E ten que ver coas relacións sanitarias os 20 anos, outra conmemoración, que son 2 décadas algo máis da Lei Galega de Consentimento Informado e Historia Clínica de maio de 2001, logo reformada no 2005, e a Lei Básica de Autonomía do Paciente do ano 2002, tamén reformada, non reiteradamente, pero unhas cuantas veces. E cales son os retos pendentes? Os retos van quedar para o diálogo, probablemente. Eu artellei a intervención en 3 partes. A parte inicial é o punto de partida, a parte central é o percorrido desde 2001 ata 2022, porque aí están xa os retos. E logo quedará, obviamente, o tempo que está por vir, que son esa etapa final no que sí apuntarei algunhas cuestións. E para iso vou adoptar tamén unha perspectiva case tripartita, en torno a 3 valores e 3 actores principais a hora de analizar os profesionais sanitarios, os pacientes usuarios e as institucións. E os 3 grandes valores xa están contados: beneficencia, autonomía e xustiza. E arredor deles aparecerán outro conxunto de valores, respostas normativas que nos axudarán a explicar todo isto. Punto de partida, 2001-2002, na Comunidade Autónoma de Galicia, sucedendo a Comunidade Catalana, que foi a pioneira en decembro de 2000, pero anticipándose ao Estado español, como aconteceu despois na terceira grande etapa de evolución de dereitos e autonomía, as comunidades autónomas dan o paso antes que o Estado e comezan a facerse cargo da necesidade de reformar xurídicamente as relacións asistenciais e o coidado da saúde. Este é o exemplo da Lei Galega 3/2001, de 28 de maio, logo reformada, como dicía, no ano 2005. E, a súa vez, a norma que segue a ser o principal catálogo de dereitos dos pacientes, que a Lei Básica Reguladora da Autonomía do Paciente e de Dereitos e Obrigas en Materia de Información e Documentación Clínica, a Lei Básica da Autonomía, ou Lei da Autonomía do Paciente, do ano 2002. É reformada sucesivamente a última vez hai pouco, o ano pasado. Estas 2 leis xa significaron un reto, e un primeiro reto interpretativo ao que varios de nós, estudosos destes temas, tentamos responder, porque unha forma sinxela e un pouco ríxida de entender a Lei Básica de Autonomía do Paciente era compartimentar eses 2 grandes elementos de información e documentación, e ao mesmo tempo
non buscar ese carácter compartido do que falaba Juan Antonio, non só na planificación, senón nas relacións. Non? Era unha lei enormemente vanguardista, pero non desde o punto de vista dos contidos, senón desde o punto de vista da precisión xurídica da técnica xurídica, porque a primeira lei realmente que fala do dereito ao consentimento informado é a Lei Xeral de Sanidade. Antes non temos un xenuíno dereito á autonomía, un dereito á autonomía como tal non é un dereito ao consentimento informado. Pero esta lei sí que muda, sobre todo no alcance dese dereito. A Lei Xeral de Sanidade admitía que podíamos e que debíamos recibir información, admitía que podíamos tomar decisións, pero tenía unha serie de obstáculos ou restriccións, ás veces implícitas e outras explícitas, especialmente respecto do rexeitamento dos tratamentos, que podían pasar desapercibidas. Por exemplo, a necesidade de pedir a alta cando había unha diverxencia entre o profesional sanitario e o paciente, etc. A lei básica é moito máis rotunda, moito máis clara a hora de afirmar iso. Pero, ao meu entender, faltaba un valor que non se fai explícito na lei, pero que é vital para entender o que é unha relación clínica, que era o valor da confianza. Non se trata só únicamente dunha cuestión de autonomía ou de responsabilidade, tanto no modo de toma de decisións por parte dos pacientes usuarios como dos profesionais, senón de entablar unha xenuína relación fiduciaria, que é o característico da relación clínica. Iso non está explícito na lei, pero é a forma de entendela correctamente. E por iso a proposta era entender toda esa relación como un ir e vir do profesional ao paciente. É un circuito que non ten fin, non hai unha obriga dunha parte e unha obriga de outra, uns dereitos de outras que se encontran, senón que é un diálogo permanente. E, ademais, por un elemento que a mí me causou estupor, podería dicir, polo menos un estupor xurídico, que foi a ausencia do dereito á protección de datos persoais, o que nós poderíamos chamar autonomía informativa, que non tiña mellor por que estar aí, pero sí que era decisivo para entendelo. A lei parecía falar da intimidade vinculada á documentación e da información e autonomía na decisión, cando a intimidade é enormemente importante para tomar decisións. E, de feito, isto o coñecen moito mellor os profesionais sanitarios e sociosanitarios. Eu necesito unha certa privacidade, unha certa contorna para poder reflexionar, compartir e chegar a unha decisión respecto disto. Polo tanto, a intimidade pasaba ao medio. E outro elemento é que a autonomía nosa non era só unha autonomía decisoria, senón tamén era autonomía informativa, a capacidade de controlar a información que se refería a min. E isto deu lugar a outra serie de reflexións. Por exemplo, a regulación da historia clínica contida na Lei Galega de 2001, que era unha regulación dominical, no que a historia clínica era propiedade da administración, en fin, algo que nos entretivo durante anos, pero que foi moi importante para definir o alcance desa autonomía, e que logo, obviamente, con bo criterio, modificouse no ano 2005. Por que apareceron estas dúas leis e outras semellantes? Apareceron por isto. Apareceron por algo que nos ten contado Juan Antonio, en miles de ocasións, e hoxe o lembraba, aínda que non de xeito tan explícito, é que as relacións clínicas mudaron. E as relacións clínicas xa non as podíamos entender igual. El falaba do novo principio de beneficencia. Pois aí está unha das claves. O novo principio de beneficencia significa que se determina tomando en conta a decisión autónoma do usuario. Polo tanto, a relación clínica antiga tiña sobre todo un principio, que era o principio de beneficencia, ou se aceptamos esa división entre beneficencia e non maleficencia, con eses dous valores, ou esas dous formas de actuar, pero concibidas de xeito paternalista. A modernidade trae-nos dous novos principios. Primeiro, a capacidade nosa de decidir ou tomar decisións por nós mesmos, a autonomía, e logo o recoñecemento dun feito das nosas sociedades que é a pluralidade, que fai que sexa necesario determinar uns mínimos comuns de xustiza para poder convivir de xeito razable. A xustiza non é un valor novo, un valor que xa existía na etapa hipocrática moito antes. É un valor legado e, de feito, o libro de referencia sobre a xustiza segue a ser Ética Nicómaco de Aristóteles. Non é algo novo, pero a concepción da xustiza é distinta, porque non é só a afirmación da pluralidade das nosas sociedades, senón o feito de que esa diversidade é tamén un valor. Isto é, a diversidade enriquece, pero fai máis difícil as relacións. E, polo tanto, temos que buscar, mediante unha deliberación común, uns mínimos. Pois, estes cambios nas relacións clínicas e cambios tamén nas relacións políticas e nas relacións humanas son causa tamén destas dúas leis. E a que deu lugar? Pois a diferentes modelos de relación clínica, que xurídicamente non os interpretamos como fai
ese libro de bioética para clínicos, con eses 4 modelos, paternalista, autonomista, chamemos, deliberativo e interpretativo, os 2 intermedios que serían os que poderíamos acoller con nós. Senón que, desde o punto de vista do dereito, hai que entender que hai 2 extremos rexeitáveis. O paternalismo, a relación antiga, na que só é a beneficencia que rexe a relación clínica, o autonomismo, que o movimento pendular cara ao outro lado, xa que unha vez que o paciente ten autonomía, as decisións presúmense sempre correctas, son as que deben prevalecer, senón unha vía ponderada, diríamos no dereito, unha vía que equilibra todos os valores en xogo. E nós chamámoslle modelo ius fundamental. Ius fundamental significa basado nos dereitos fundamentais, basado nos dereitos. Ese fundamento nos dereitos é a mellor garantía para todos, cunha serie de características que agora, obviamente, non imos tratar, pero ten que ver con iso, coa equiparación das dúas partes, con relacións horizontais, coa incorporación de todos os principios e de todos os valores, coa recuperación ou rehabilitación da confianza, cunha serie de trazos que o que fai é afirmar xustamente a necesidade de todas as persoas e de todos os valores. Un modelo, iso sí, que é un modelo xurídico, pero tamén clínico e tamén ético. É unha linguaxe distinta, pero é o mesmo modelo. Por que? Pois porque o dereito non podía entenderse do mesmo xeito despois da Segunda Guerra Mundial. Despois a Segunda Guerra Mundial transforma os sistemas xurídicos, os transforma de 2 formas. O que nós chamamos proceso de constitucionalización, que significa que a lei deixa de ser o cumio do sistema xurídico nacional e pasa a un segundo posto no que o primeiro anterior é ocupado pola Constitución, hoxe en día xa con sistemas, e agora veremos, ni siquiera é o primeiro, e a Constitución caracterízase por unha cousa. A Constitución ten o catálogo de dereitos comuns de todos os cidadáns. E, polo tanto, a constitucionalización é o que nós chamamos a rematerialización do sistema xurídico. Os dereitos fundamentais inundan o sistema xurídico. Entón, temos dereitos por todas partes, o cual xera outro problema, é saber que é un xenuíno dereito, que é outro dos problemas nos que estamos entretidos tamén os xuristas, especialmente os filósofos do dereito. E hai outro elemento moi importante, que é a superación do marco do Estado. Claro, acabo de dicir, a lei era a norma máis importante e a Constitución tamén, pero resulta que os ordenamentos xurídicos estatais non son os únicos que se aplican, senón que se aplican ordenamentos supraestatais, e no noso caso é claro, a Unión Europea, que prevalece nalgúnas das súas normas sobre as nosas, e a nivel infraestatal a existencia de normas que non teñen alcance nacional, senón alcance comunitario. Comunidades autónomas, hai outros factores. Por iso ten sentido a Lei Galega de Consentimento Informado e Historia Clínica. Entón, isto fai máis difícil e máis interesante todo isto, pero o que revela é que un elemento común en todos eles é a presenza dos dereitos. E por iso é unha tarefa capital definir que é un dereito e que non é un dereito e en que consiste os atributos, en que consiste o alcance dun dereito. Por iso dicía que a Lei Básica de Autonomía do Paciente é decisiva e segue a ser decisiva porque é a que define desde un punto de vista técnico-xurídico o alcance dos dereitos dos pacientes fronte a leis anteriores. Bueno, este modelo dos dereitos é o que nos aceptamos por unha serie de características, non só porque a historia nos leva aquí, senón porque os dereitos son o instrumento técnico xurídico máis perfecto que temos para poder regular relacións clínicas desde a perspectiva xurídica, porque son universais, tanto desde o punto de vista dos suxeitos, afectan a toda a persoa, como desde o punto de vista do contido, afectan a valores que todos compartimos, porque teñen validez moral, isto é, a ética antecede na fundamentación dos dereitos, porque son fundamentais, exixíveis e prioritarios, están nas principais normas, son deberes de xustiza e, polo tanto, todo cidadán pode exixir o seu cumprimento, e son prioritarios. Por iso dicía que a constitucionalización significa que se poña no primeiro lugar. Fronte a un dereito fundamental, ceden outro tipo de intervencións. Os dereitos fundamentais teñen un carácter negativo como límite ao exercicio do poder e un carácter positivo como informador do exercicio do poder. E, polo tanto, teñen ese carácter prioritario. Bueno, e logo teñen unha doble dimensión, son dereitos subxectivos e, ao mesmo tempo, criterios que garanten a corrección das intervencións institucionais. Bueno, aínda que era un pouco técnico, isto é moi importante entendelo, porque esta perspectiva xurídica. E cando falo da perspectiva xurídica non falo do que nos interesa aos xuristas ou aos filósofos do dereito, senón do que nos interesa aos cidadáns. Porque o dereito é, aparte de ser unha ferramenta civilizadora, é o sistema normativo que nos escollemos para regular as relacións sociais. É o sistema que consideramos prioritario.
as relacións sociais. Non que a moral non sexa importante, de feito, as razóns morais son as últimas razóns para a acción. Ao final, eu podo criticar o dereito porque teño unhas conviccións morais, pero comunitariamente o dereito é o principal sistema normativo e por iso interesa saber en que consiste. Que pasou desde entón? E por iso dicía, esta segunda parte, a parte do presente. A parte do presente é moi importante. E é moi importante porque, cando falemos dos retos do futuro, só podemos entender ben se concibimos... Bueno, presente, en fin, falar do presente do ano 2000 un pouco osado, pero que chega ata o presente, podemos dicir. E isto son retos que aínda temos, pero fíxense como vai evoluindo todo. En 50 anos, en algo menos de 50 anos, houbo cambios vertixinosos no noso país, desde o punto de vista xurídico-sanitario, para entendernos. E todas estas etapas, case todas elas teñen un momento constitucional ou constituinte, o sea, unha norma que serve de referencia, un desenvolvemento legislativo e unha resposta dos órganos que interpretan a Constitución, os tribunais constitucionais, e ás veces noutros ámbitos. A primeira, introdución, recoñecemento e garantía. Aparece a Constitución cambia o modo de relacionarnos cívica e políticamente, pero tamén xurídicamente. Temos a Lei Xeral de Sanidade e unha primeira sentenza do Tribunal Constitucional vital, recuperada moito estes días porque fala de que non existe un dereito a morrer, pero sí existe un dereito a rexeitar tratamentos. Entón, bueno, aí empezamos a definir un pouco o alcance do artigo 15 da nosa Constitución que fala do dereito á protección da vida e da integridade física e moral, o consentimento informado, que é a sede do consentimento informado. Segunda etapa, a etapa de hai 20 anos. Consolidamos todas estas cuestións e chéganos o Convenio Relativo a Dereitos Humanos e Biomedicina, que é como unha constitución bioética, por así dicilo, que ven do Consello de Europa, de que falaba Juan Antonio, Lei Básica de Autonomía do Paciente, legislación autonómica, entre ela a Lei de Consentimento Informado e Historia Clínica de Galiza, e unha sentenza tamén moi importante, que é a sentenza do Tribunal Constitucional 154/2002, que é unha sentencia sobre un rapaz testemuña de Xehová que peregrina por varios lugares de Aragón e acaba morrendo. E que o que analiza é o alcance da facultade de decisión duns pais respecto dun fillo, o alcance dos dereitos dese fillo e o xogo entre a autonomía baseada na integridade física e moral, que é a sede constitucional nosa, e a liberdade de conciencia ou liberdade religiosa. A verdade, bueno, non só esta sentenza, senón as da xurisdicción ordinaria que apresen tamén moi interesantes. Terceira etapa, unha etapa moito máis longa que podemos chamar de profundización e definición. Aquí temos a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, que si recoñece un dereito ao consentimento informado e moitos outros, e a Convención de Dereitos das Persoas con Discapacidade, que ten un impacto do que aínda non somos conscientes. Bueno, empezamos a selo desde o ano pasado, a Lei 8/2021, e os cambios que vai traer, que é probablemente un dos grandes retos do futuro. Aí xa anticipo onde vou chegar. É unha serie de normas, bueno, servizos comuns, a Lei de Promoción de Autonomía Persoal e Atención ás Persoas en Situación de Dependencia, o Regulamento de Protección de Datos e a modificación da Lei Orgánica de Protección de Datos no ano 2018, bueno, acceso universal ao Sistema Nacional de Salud, que é a consecuencia ou a reacción fronte á limitación do acceso do Real Decreto Lei 16/2012, bueno, afectan a todos os principios, a todas as dimensións de autonomía, a xustiza. É unha sentencia, de novo, bueno, novamente as comunidades autónomas dan exemplo, neste caso sobre a regulación da dignidade no proceso final da vida, nos momentos finais da vida, e a sentenza 37/2011, que debería ser de lectura obligada para todos os profesionais, pero sobre todo para tranquilizalos, porque di que a mellor garantía dunha boa praxe é respectar os dereitos dos pacientes. Simplemente iso. O sea, non se preocupen pola medicina, deixense de gaitas. Se vostedes informan ben e obteñen autorización do paciente, non hai nada mellor garantía, non hai mellor garantía que a praxe. En realidade, o que fai é estudar por primeira vez o consentimento informado en sede constitucional. E chegamos á última etapa. A etapa cuarta, que é a de ampliación da autonomía dos dereitos, e acaba de chegar. Chega coa Lei Orgánica 3/2021, de 24 de marzo, de regulación da eutanasia, que modifica o Código Penal e regula un novo escenario do final da vida, que é a eutanasia aos efectos do título da lei, para nós tradicionalmente eutanasia, suicidio médicamente asistido, neste caso administración ou prescripción e subministración, que é como fala a nosa lei. A modificación do Código Penal conseguinte é a Lei 8/2021,
a Lei 8 de 2021, que modifica especialmente un dos grandes escenarios, lo que tradicionalmente chamábamos decisións de representación, que é isto que imos ver. Bueno, o traio para que se vexa que non é fácil, igual que foi moi difícil reconstruir a vida persoal e cotiá da bioética, tamén é difícil, pero é importante saber e coñecer todos estes pasos para saber que moitos deles aínda significan retos para nós. Bueno, que significado ten este percorrido? Como dicía, vou analizalo ao fío de tres valores e tres actores: profesionais xunto co principio de beneficencia, usuarios xunto co principio de autonomía e institucións desde o punto de vista da xustiza. Non son valores privativos, obviamente, nin se definen exclusivamente por estes actores, pero probablemente son os actores principais. Os fins da medicina segue a ser un documento capital para entender en que mudan. Bueno, contaba Juan Antonio, nova redefinición dos fins da medicina, pero tamén hai outro elemento que está incluído nese documento en outras accións e outros documentos da Organización Mundial da Saúde, que é a definición de saúde. O sea, que é o que fan os profesionais? Coidar a saúde. Pero que é saúde? Saúde non é un estado de completo benestar físico, psíquico, social. Non, iso non é. Saúde é a capacidade, dispoñer de capacidades para poder ter unha vida satisfactoria no contexto da comunidade. Isto que nos di a Clasificación Internacional de Funcionamento da Organización Mundial da Saúde, e para tela non abonda as características individuais, senón que necesitamos ter certo contexto social, e por iso é moi importante outra liña de traballo da Organización Mundial da Saúde, que son os determinantes sociais da saúde. E isto vai ser moi importante para entender os retos do futuro. Coidar a saúde non é coidala de xeito sanitario, ou exclusivamente sanitario. Hai que cuidalo, e nin siquiera de xeito sociosanitario dos profesionais sociais do ámbito sanitario, senón que require outro tipo de políticas que van alén do mundo sanitario e sociosanitario. Como? Coa boa práctica clínica, o que nós chamamos en dereito lex artis. A lex artis ou boa práctica clínica, que é o criterio de corrección, o criterio xurídico de corrección. Interesa porque nas últimas décadas, especialmente desde o ano 91 en diante, vais incorporando unha concepción da boa práctica clínica desde o punto de vista xurídico de lex artis que non se limita a dimensión técnica, o sea, non abonda ter bons resultados, senón que hai o que podemos chamar unha dimensión ética. Hai que ter en conta a limitación de esforzo terapéutico, e hoxe en día falaríamos de adecuación de esforzo terapéutico. Non se pode abandonar o paciente. Non din nada extraordinario, pero o traen ao mundo do dereito e, polo tanto, reforzan a súa garantía. Hai que usar racionalmente os recursos, hai que informar, hai que obter o consentimento informado, hai que respectar a confidencialidade. E, como dicía a sentenza do Tribunal Constitucional 37/2011, acaba dicindo: facer todo isto é a mellor garantía de corrección ou boa práctica profesional. E por se alguén dubida ou esquece ás veces o que é a lex artis, que lea o artigo 2.6 da Lei Básica de Autonomía do Paciente, que simplemente lle di, para ser un bo profesional, ten que ter corrección técnica e corrección ética. Xa está. Ese artigo é unha maravilla. Unha maravilla. Que pasou con todos nós? Porque profesionais non somos todos, pero pacientes usuarios sí. Entón, que pasa cos pacientes usuarios? Obviamente, o seu valor, en principio, é a autonomía. Vale. Primeiro, autonomía significa que eu son capaz de xestionar a miña vida e a miña saúde, pero non esquezamos que a autonomía é unha aptitude formal e, polo tanto, unha decisión autónoma non é unha decisión correcta, é unha decisión miña. Aínda que sexa unha decisión errada, disparatada. O que di autonomía é que a decisión me corresponde a min, non que a decisión que eu tome é correcta. E por iso ten sentido o principio de confianza, a autonomía relacional de que falaba Juan Antonio, etc. Bueno, ademais, porque somos bastante menos autónomos do que pensamos. Somos bastante pouco autónomos e, ademais, cada vez a autonomía vale menos nalgúns escenarios. Pero somos, bueno, a última instancia de decisión e acción. Mais que de autonomía, ademais, eu creo que hai que falar de autonomías. Os pacientes temos autonomías singularmente tres. Autonomía decisoria, capacidade de tomar decisións libres por nós mesmos, elixir. Autonomía informativa, control e protección dos nosos datos, o que en dereito chaman ás veces habeas data. E autonomía funcional, que é a liberdade de realizar por nós mesmos as decisións que adoptamos. Imos ver brevemente cada unha delas. Bueno, a autonomía decisoria é iso, a capacidade de deliberar e decirse por un curso de acción, cun factor decisivo. Só podo falar de autonomía se teño unha gama valiosa de oportunidades e opcións onde escoller. Se só teño unha elección, esa é unha decisión discutiblemente autónoma. Será unha decisión miña, pero non poderíamos falar do valor da autonomía propiamente. Isto ten que ver
coa capacidade de elixir. Bueno, e aquí veñen os cambios. Tradicionalmente falábamos de 3 escenarios de autonomía decisoria. O que eu decido agora, mentras son capaz, consentimento informado para que se me aplique. Esta é a regra xeral. A decisión que eu tomo agora, prevendo un futuro de incapacidade, unha das grandes novidades da Lei Básica de Autonomía do Paciente, a Lei de Consentimento Informado e Historia Clínica, que nos comezamos a chamar aquí vontades anticipadas e que en 2005 pasan a denominación de instruccións previas. Ou, co paso do tempo, a planificación anticipada ou a planificación compartida da atención. Bueno, autotutela no seu momento, no ano 2003, hoxe en día xa autocuratela, porque a autotutela como tal non existe, e poderes preventivos, sexan mandatos ou poderes preventivos. As opcións que eu teño agora, mentras que son capaz, para que no futuro, para deseñar o meu futuro, a miña futura atención. E o terceiro escenario, a decisión de representación ou sustitución, así se tiñan chamado tradicionalmente, a decisión respecto de persoas que son incapaces. Bueno, pois haberá que falar agora de decisións con apoios. A decisión propiamente de representación redúcese moitísimo. E non só redúcese moitísimo, senón que a forma de actuar, no caso de persoas adultas, no caso de menores, mantense a decisión de representación. Pero isto cambia. Temos que empezar a falar de decisións con apoios, ou decisións ou sistemas de apoios. E dentro deses sistemas sí que hai opcións representativas, como tal, e non representativas, pero as representativas son residuais, ou desde logo son subsidiarias da imposibilidade do que chaman medidas de autorregulación. Bueno, isto é moi complexo, isto dá para unha xornada ou supoño que para varias. Pero o que importa é termos presentes que desde o ano 2021 en España e por obra da Convención de Dereitos das Persoas con Discapacidade do ano 2006, que xa deu lugar a moita reforma legislativa, entre eles a Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade no ano 2013, non podemos falar xa de tutela, non podemos falar xa de decisións de representación respecto dunha persoa con discapacidade, senón dun sistema de apoios con maior ou menor intensidade, formais ou informais, pero cambia o modo de toma de decisións. Entón, este é un dos grandes retos, pero xa existe nesta etapa, neste percorrido que chega ata agora. Autonomía informativa, segundo escenario. Bueno, a autonomía informativa é o control dos nosos propios datos, ten que ver coa xestión ou non da nosa historia clínica, por simplificar a documentación clínica. O que nos leva a unha cultura e linguaxe da confidencialidade, que non é únicamente autonomía, non se refire só aos datos íntimos, por eso dicía que a intimidade non abonda para resolver isto, senón tamén sobre datos privados ou públicos. Bueno, que pasa coa autonomía informativa? Isto lévanos, hai un cambio moi grande ao longo dos séculos que pasamos do segredo como un privilexio, o médico decide que é o que reserva do coñecemento dos pacientes, o coñecemento dos demais, a confidencialidade do segredo como un dereito. Pero o que eu me cuestiono agora é se non no mundo dos datos masivos, das redes sociais, do que chamaron algúns autores a era da revelación e mesmo a era da exhibición, podemos seguir falando de autonomía informativa. E, sobre todo, da capacidade de control. Xa non de intimidade. Hai autores que falan de extimidade, isto é o contrario. Lonxe de gardalo, exhibímolo. Non. Se trata se eu son capaz de xestionar autónomamente os meus datos, se son capaz de controlalos. Eu diría que non, que cada vez menos, e creo que hai que deseñar as nosas sociedades para facilitalo. Isto non significa que os datos deixen de ser meus ou que me identifiquen, pero a capacidade de xestionalos é menor. Por iso dicía que tamén o alcance da autonomía é cada vez menor en algunhas áreas. Bueno, e finalmente a autonomía funcional. A autonomía funcional é a capacidade que eu teño de realizar por min mesmo as decisións que adopto. A autonomía funcional, a aparición da autonomía funcional é a grande aprendizaxe que tiramos da discapacidade e da dependencia. Se unha persoa dependente pode ser apta para tomar decisións, se pode ter autonomía decisoria, pero pode non ter capacidade de executala. Por qué? Pois porque ten unha imposibilidade física e non pode facelo. Eu penso na miña nai no seu momento e penso xa no meu pai. Decide todo o que quere. Decide todo o que quere e pode ser un testán, pero hai cousas que non pode facer por si mesmo. Meu pai é plenamente autónomo para decidir, pero funcionalmente non é. Que necesita? Antes diríamos un tutor, un representante. Non, esquezan iso. O que necesita un coidador, alguén que lle bote, que apoie
o exercicio, neste caso o exercicio das decisións e non propiamente a toma de decisións. Esa é a autonomía funcional, xa estudada en moitos aspectos, xustamente neses documentos que influíron nos cuidados ao final da vida por parte da Comisión Galega de Bioética, logo no Consello, cando estudou a vulnerabilidade e a ancianidade. Bueno, isto é o resultado do que chamamos na teoría xeral dos dereitos humanos o proceso de especificación, que son casos nos que determinados grupos non ven realmente atendidos os seus dereitos. O caso das persoas ancianas, o caso dos nenos no seu momento, Convención de Dereitos do Neno, o caso das persoas con discapacidade. Bueno, e que dicir das institucións, do último dos valores, a xustiza? Bueno, isto é moi complicado tamén, pero eu creo que unha teoría da xustiza sensata en termos de saúde ten que atender a 4 piares. O primeiro é a teoría de recoñecemento. Todo mundo, con independencia das súas características, merece ser recoñecido. Isto é algo moi complexo, estudado pola terceira escola de Frankfurt, por unha serie de filósofos sociais, fundamentalmente do mundo anglosaxón, e aquí acollido tamén por Adela Cortina, entre outros, e Jesús Conil. O enfoque das capacidades. Antes dicía que a capacidade de exercer as nosas aptitudes nun contexto de comunidade para termos unha vida significativa. O enfoque das capacidades do Premio Nobel Amartya Sen e de Martha Nussbaum, Premio Princesa de Asturias agora, o que fai é subliñar iso. Que podemos ser ou facer na nosa vida? O enfoque dos funcionamentos seguros, porque o enfoque dos funcionamentos seguros o que di, eu non quero ter unha capacidade contingente, o que quero é que as miñas capacidades podan seguir sendo válidas ao longo da vida, e, polo tanto, que sexan protegidas ao longo dese tempo. E, finalmente, algo que se pode comprender mellor, que son as teorías éticas e políticas do coidado. Non é só curar, dicía Juan Antonio, é tamén coidar. E, efectivamente, os fins de medicina lembrábanos iso. É coidar a saúde. Eu creo que coidar vale, etimolóxicamente vale, porque non deixa de ser curare, ou sexa que válenos para facelo. E as teorías éticas e políticos de cuidado simplemente din unha cousa. Coidar non é unha decisión exclusivamente individual, ou unha actitude persoal, ou unha virtude, senón unha obriga política. Toda sociedade decente debe garantir o coidado de todos os seus cidadáns. E, polo tanto, non é un deber de beneficencia, senón un deber de xustiza. Claro, este é un desafío, de novo, un reto para o futuro. E o que queremos garantir? O que chamamos na teoría unha capacidade de saúde segura. O sea, que a capacidade de saúde segura sería o enunciado que recolle todo o anterior. Non me vou meter aí, pero, fíxense, necesidade mediante como capacidade, coidado como deber básico de xustiza, e non como mercadoría que só pode adquirila a persoa que dispón de medios. Bueno, é unha serie de características que están aí. Futuro. Que facemos? Bueno, desde o dereito, ou desde o dereito e a bioética, diríamos que hai que adoptar unha bioética ius fundamental. Isto é, unha colaboración entre a ética e o dereito. A ética e o dereito son, xa digo, os dous principais sistemas normativos que temos. A nivel colectivo, probablemente o dereito, a nivel persoal, a ética. A ética serve como fundamento, como xustificación e como avaliación do dereito. Reforza a súa legitimidade. Un dereito que non reflicta os valores dunha sociedade non se considera lexítimo. Será legal, como dicíamos tradicionalmente, pero non lexítimo, probablemente. E vale para avalialo ex ante, isto é, a ética identifica aquilo que consideramos valioso e o dereito reacciona con posterioridade acuñando ese valor como un dereito ou como unha facultade, pero tamén a posteriori para comprobar a corrección da resposta xurídica. Cando nós estamos avaliando a Lei Orgánica de Regulación da Eutanasia, o que facemos é xuizos xurídicos, pero tamén xuizos morais, porque o mellor non reflicte correctamente certos aspectos. Ou podemos considerar que a reducción do acceso ao sistema de saúde derivada do Real Decreto Lei 16/2012 foi inxusta, pero non porque non fose legal, porque unha decisión perfectamente lexítima. Pero podo pensar que éticamente é inxusto porque desampara certas persoas. Ou ao contrario, pensar que é correcta porque así garante un equilibrio maior respecto do Sistema Nacional de Saúde. Ese é o xuízo ético que nos hai. E que fai o dereito? Institucionalizar a deliberación bioética. Entón, permítenos identificar eses valores comuns, expresa eses valores e a complementa co que nos chamamos legalidade, isto é, esta formulación que vai coñecela, e a eficacia, porque o dereito ten a capacidade de exixir o cumprimento deses valores. Que deben facer os profesionais? Unha cousa, aceptar que o bo cuidado da saúde require incorporar novas profesións. Non son xa as profesións tradicionais. Hai moitísimas máis profesións que coidan a saúde, singularmente as que porveñen do ámbito social, pero tamén no ámbito sanitario. Entón, o cuidado da saúde é pluriprofesional. E xa digo,
entendida a saúde neste contexto, podemos ampliálo, é rexeitar o que se chama medicina defensiva. A medicina defensiva é esta reacción na que, para evitar hipotéticas demandas ou ataques ou exixencias de responsabilidade, protéxese mediante unha acción que non é boa práctica. É unha definición moito máis complexa. Todo o mundo entende. Bueno, ese é un libro que tenta explicar o que é concretamente, non? Pero a medicina defensiva é unha lacra, porque o que fai é invertir a prioridade dos valores. E o que o ben primario das profesións asistenciais acaba sendo un ben secundario. Polo tanto, a medicina defensiva é un dos retos, o sea, evitala é un dos retos. Cando falo de medicina, falo de enfermería defensiva, terapia ocupacional, fisioterapia, etc., traballo social defensivo. Novo reto. Hai novos escenarios de atención, especialmente na cronicidade e no final da vida. Na columna da dereita vemos os que xa coñecemos que son escenarios ilícitos e incorrectos, entre eles dous que inicialmente estaban aí, pero que desde o ano pasado xa están no lado do lícito, o clínicamente indicado cando así procede, e o xurídicamente lícito e éticamente correcto. Bueno, saber identificalos. Como ben dicía Juan Antonio, o labor que fixo a bioética galega foi moi relevante e tivo traducción na lei do ano 2015, igual que isto noutros lugares. Polo tanto, este é un novo reto, saber identificar ben os escenarios e comprender que hai un novo escenario lícito que é a eutanasia e o suicidio médicamente asistido. E que tal, ademais, como está regulado, vai respectar outros dereitos dos profesionais mediante o exercicio da obxección de conciencia. É a resposta a isto. Debo facer todo o que podo facer? Debo facer todo o que me pide o paciente? É correcto todo técnicamente posible? Bueno, nestes escenarios do final da vida, por exemplo, o Manual de Boas Prácticas a nivel nacional ou o traballo que está a facer a Consellería de Sanidade e a Subdirección Xeral, bueno, Raquel Vázquez Mourelle, non lembro o nome, é un nome moi longo, pero esta tentativa que están facendo para orientar os profesionais, con maior ou menor fortuna, poderemos criticar algunhas cousas, pero é xustamente este afán de axudar éticamente a desenvolver ben a súa tarefa. Que significa a boa praxe en acción? Bueno, isto é máis complicado. A técnica non garante a boa praxe. O sea, en realidade, actuar ben é difícil, pero en todos os ámbitos da vida. Entón, o que é a lex artis, o primeiro que ten que saber un profesional é que a súa é unha actividade teleolóxica, que persigue un fin, e que só cando responde ao fin que persegue pode saber que medios son acaídos para desenvolvelo. Pero iso pasa exactamente igual na educación ou pasa en todas as ordes da vida. Para ser bo pai, se eu sei o que quero para os meus fillos, poderei chegar a selo. Se non sei o que quero, antes falaba do extravío, pois isto ten que ver con iso. Actúa nun contexto de incertidume? Sí, pero iso non significa que non haxa evidencia científica, senón que a materia na que traballan os profesionais sanitarios é contingente, sempre distinta, nunca hai un caso igual. E, polo tanto, a incerteza é propia dese contexto. É o que require sabiduría práctica, e a deliberación é un exemplo dese exercicio da sabiduría práctica, que é un saber como, un saber por qué. Bueno, non me deteño nisto, logo podemos falar, pero é importante ter en conta que esa incerteza é a compañeira indiscutible da tarefa profesional. E non hai forma de atallala, o que hai forma é de levala polo rego, pero non de eliminala. O resultado, profesionalidade, competencia técnica e competencia ética. O seja, competencia técnica, ter coñecementos e habilidades, competencia ética, empregalos correctamente. Que esta é a... Por iso, falaba antes da medicina defensiva, que é un emprego incorrecto dos medios que teñen os profesionais para facelo. Compromiso, se falaba antes, e aspirar a excelencia. Aspirar a excelencia, que é, en realidade, ser profesionais virtuosos. Que teñen que facer os pacientes ou que retos lle esperan aos pacientes? Claramente reconsiderar a autonomía, que é o seu... Primeiro, a autonomía non é a solución de todos os problemas, porque a autonomía lévanos a un dos modelos extremos, ese modelo autonomista. O que creo que hai que facer é, de entrada, desenvolver o noso estatuto e os fundamentales, os dereitos que teñen que ver co consentimento informado, ampliar os suxeitos e áreas de actuación. As persoas con discapacidade son persoas autónomas aos efectos da interpretación xurídica, aínda que non sexa o uso común do termo autonomía, e redefinir o seu significado, liberdade, responsabilidade, confianza neses novos escenarios. Bueno,
E que teñen que facer as institucións para que quede xa esta parte final? Eu creo que hai dúas liñas de intervención en materia de xustiza. O que chamamos a xustiza estrutural ou combater a injustiza estrutural e recoñecer a xustiza contributiva. A injustiza estrutural é algo que non ten que ver con o noso comportamento, senón coa configuración das institucións. E cando falo de institucións, falo tamén das institucións informais, das nosas propias sociedades, que fai que determinados grupos sexan sistemáticamente colocados nunha situación de desvantaxe. Entón, sermos conscientes desa injustiza estrutural que non depende do comportamento individual, senón de correntes, tendencias ou comportamentos sociais, é unha liña de actuación. A segunda liña de actuación é o que chamamos xustiza contributiva, que o que quere máis ou menos é elevar ou compensar a falta de recoñecemento recibido por certas profesións. E a xustiza contributiva é moi importante para as tarefas de coidado. Hai moitísimas tarefas de coidado que non reciben o recoñecemento social que merecen. A xustiza contributiva significa admitir que contribúen a que a sociedade sexa mellor a través desas cousas. Falo de coidadoras informais, falo de profesións que non están nas mesmas situacións. Pensen na situación da pandemia como as persoas que realmente contribuíron ao sostenimento dos bens básicos, das actividades básicas, son profesións que ninguén quere, en moitos casos. Non falo das profesións sanitarias, que esas en principio, afortunadamente, seguen a ter recoñecemento social, pero podo falar repoñedores, transportistas, e sen eles onde estaríamos nós? Bueno, iso é o mesmo que as tarefas de coidado. Bueno, a bioética axudarános tamén, non só de feito, dereitos en bioética, como din, é cego. Retos sanitarios, e aquí sí que xa, por enunciar un pouco máis. O primeiro, o dereito non é un inimigo. O dereito é un amigo de todos os profesionais e de todos os cidadáns e ten unha función pedagóxica fundamental. O dereito nos permite coñecer os valores comuns, algo que senón sería moi difícil de saber. En segundo lugar, nos permite coordinar a nosa actuación. O sea, por que conducimos pola dereita? Por que é máis cómodo? Por que non? E por que conducen pola esquerda en Inglaterra? Pois grazas ao dereito, entre outras cousas. Inicialmente foi unha convención, pero agora facémolo así porque hai unha norma que regula así o tráfico. Non digo que sexa mellor ou peor, pero coordina a nosa actuación. O se eu quero recibir unha subvención, coordina a miña actuación e me di como teño que facer para acceder a ela. A que instancia teño que ir? Bueno, e logo algo que guste ou non guste é importante, que é a imposición. O dereito ten a capacidade de impoñer o cumprimento das conductas ou sancionar os incumprimentos. Mediante a coactividade, que é a posibilidade de usar a forza. O dereito apenas usa a forza, pero sabe que está aí. Esa sensación de confianza que temos na posibilidade de garantir o cumprimento é a que permite moitas veces que fagamos eso. Formar os profesionais. Eu creo que hai que formalos técnica, ética e xurídicamente. Neste contexto, profesionais, habría que formar os cidadáns. Relación clínica, non perder de vista que esa auténtica perspectiva, a perspectiva da relación clínica. Carácter institucional e, polo tanto, respaldada por normas. Carácter fiduciario, non hai relación clínica xenuína sen confianza. E o carácter exemplar, ou seja, que o comportamento de cada unha das partes sirva como modelo para o resto dos profesionais. Traducir clínicamente a resposta xurídica, entender que na clínica hai que incorporar o que está nas normas. As normas son unha decisión colectiva da nosa sociedade e, polo tanto, os profesionais teñen que ser capaces de traducilo. Iso significa respectar en xeral a autonomía e os dereitos como síntoma de boa praxe. E logo, ao mesmo tempo, que nós como cidadáns nos responsabilicemos. Que coñezamos as normas, é moi importante coñecer as normas que se aplican ao noso quefacer cotiá e saber o que significan. A nivel micro, non perder de vista a relación clínica, dereitos e deberes, e unha autonomía humilde, diría, e interdependente. Unha autonomía basada na confianza, autonomía relacional, falaba Juan Antonio. Un deber cualificado de tutela e garantía e promoción da saúde é o que chamamos arquitectura de elección. Dicía que a autonomía ten cada vez menos alcance. Por tanto, as institucións teñen que facilitar a nosa toma de decisións. E iso é un exercicio institucional, creo. E a nivel macro, actualizar a legislación. Eu creo que hai que modificar a Lei Básica de Autonomía do Paciente e a Lei de Consentimento Informado e Historia Clínica, por decir xa algo máis de titular ou de lema. Políticas públicas e sistemas de saúde e benestar que garantan a participación de todos, un cuidado universal e transversal da saúde, non só sanitario, e logo a sociedade un modelo que se chama na teoría ecocéntrico, un modelo que non se limita ao momento actual,
e que non se limita tampouco ao contexto espacial actual. É un modelo máis difícil, é un desafío, pero ese é o modelo creo que pode valer para cuidar a saúde. E este sería o resultado. Por iso digo que hai retos que aínda están pendentes desde a Lei Básica de Autonomía do Paciente. Se este é un modelo de relación clínica válido, creo que o que nos queda é traducilo no que facer co TIA. Pois máis nada, moitas grazas.